longa. A bruxa ría feliz. Ronroneaba a gata. Cando ían sobre as bodas, voando de madrugada. Pero a gata maullou e gritou moito a bruxa. Cando unha racha de vento tirou o seu gorro de punta. Abaixo. Buscaron por todas partes, pero non atoparon. E de repente, un can atopou o seu gorro. Gracias. Como me mola tu escoba, puedo volar como son drogas, claro. O can subiu o palo. A bruxa deu un golpecito. Saíron voando. Xuntos voaron contentos polos bosques. O can axitaba o rabo. Feliz ría a bruxa, agarrando o seu gorro vello, pero o vento levoulle o seu lazo lonxe.